Este 23º encontro para a normalización lingüística co fío temático de transmisión interxeracional da lingua. Son nai de 2 fillos e unha filla que falan galego e viven no contexto urbano de Compostela. Na educación dos nosos 3 fillos, sempre o idioma foi un dos valores máis importantes que quixemos transmitirlles. O pai dos meus fillos sempre falou galego e foi criado na Coruña, e os seus pais foron neofalantes conscientes antes de ter os seus fillos. A miña familia, pola contra, tanto paterna como materna, é castelán falante, e nin os meus pais nin os meus irmáns falan galego habitualmente. Eu empecé a falar galego na universidade, que foi cando tomei realmente conciencia lingüística. Hoxe vou falar da miña filla máis vella, Xoana, que ten 11 anos e vai en sexto de primaria na escola pública do barrio de Almáciga. Xoana, ademais de ser receptora do idioma, é transmisora e referente significativo na pervivencia da lingua para os seus irmáns máis novos de 8 e 4 anos. A transmisión ten máis vertentes que a unidireccional avós, pais, fillos. Para falarvos de por que as nosas crianzas falan galego, ou, mellor dito, por que se manteñen falando galego, penso que é importante centrarse en dúas cuestións, a comunidade e o contexto. Penso que as nosas crianzas son quen de manter o idioma porque teñen unha comunidade da que forman parte que fala galego e non senten hostilidade cando se expresan. A tribo foi necesaria. A semente que a escola na que foi Xoana desde os 2 ata os 6 anos foi fundamental, porque neste espacio ela sentíase cómoda porque tiña amigas e amigos cos que aprendía e brincaba en galego, e cos que fora da escola pasaba tardes falando no seu idioma, sen máis cuestionamentos. A día de hoxe mantén colegas desta época e moitas das actividades das que participa fora da escola son en galego e comparte aficións con iguais que son galegofalantes. A lingua da semente vívese coa mesma naturalidade co que se asumen os seus principios, tales como a educación respetuosa, contacto co medio natural e co contexto de proximidade, feminismo, etc. Fuximos de estrategias conductistas ou dirixistas e as familias deciden se queren formar parte desta comunidade. Outra cousa que quero resaltar é o contexto material. Tentamos cuidar desde pequena as músicas que Xoana escoitaba, os filmes que vía ou que contos tiñamos na casa. Para todo isto empregamos os recursos en galego feitos na Galiza e en portugués, xa que son infinitos. Poñer en valor as linguas significa tamén que desde hai un tempo estamos a tentar que vexas audiovisuais en versión original ou que escoite músicas en diferentes linguas para que se vaya nutrindo da riqueza da diversidade cultural e lingüística. Construir un contexto material en galego que acompañe supón un esforzo que vai desde o colectivo ata o individual e familiar. En certo xeito, é ir en contracorrente da Galicia actual. Da importancia do plurilingüismo, da diversidade lingüística e da lusofonía na construcción da identidade. Semente tivo e ten un papel moi importante nisto, porque sempre nos deu reforzo e orientacións, creando material, guías para as familias, unha canle de YouTube, etc. Xoana fala como calqueira nena galego falante o castelán perfectamente. Hoxe en día ve filmes e lê libros en castelán, portugués e se está a iniciar no inglés. Todas as semanas vai a algunha actividade na que as crianzas maioritariamente falan castelán, sen ela mudar de idioma. E vive con naturalidade que na súa familia extensa materna o castelán sea a súa lingua de referencia. É curioso ver como os seus tíos ou a súa avoa mudan ao galego cando están con ela ou cos seus irmáns. Ela ten claro que a súa lingua familiar é o galego e que as linguas suman e que saber falar e escribir ben castelán, igual que a outras linguas, vai ser útil e enriquecedor. Explicarlle o conflito lingüístico, a importancia de non ter que mudar de idioma cando se xunta con outras crianzas que falan castelán, porque nos entenden e porque algo noso, como o noso nome ou o noso cor de ollos, foi tamén importante para que comprendese que falar en galego debería ser normal, natural. Fuximos en todo momento de discursos en clave negativa, porque o único que fan é restar. O destacable do que quero
contar aquí hoxe non é o caso individual de Xoana, senón a importancia de vivir en colectivo que permitiu que ela manteña a súa lingua materna. Semente foi quen de crear un contexto no que o galego impregnase a súa vida e a de tantas crianzas que hoxe en día comparten este proxecto. Semente permitiu a dúcias de crianzas manter a súa lingua con naturalidade. Os novos modelos de crianza tenden a sobrevalorar o papel e a influencia das nais e pais na educación das fillas e fillos, pero como fala, por exemplo, a psicóloga americana Judith Rich Harris, os iguais son importantes. As iguais educan de maneira moi determinante a personalidade das nenas e nenos. E xa, para concluir, gustaríame que a miña filla e os meus fillos soubesen interpretar a realidade lingüística do noso país e tivesen criterio propio para confrontala sabendo que ás veces vai ser complexo. É certo que no noso contexto hai certas hostilidades, pero cada día máis mozas e mozos deciden mudar do castelán ao galego sen complexos e con orgullo, sen moitas veces ter presencia do galego na súa historia familiar. Podemos construir en colectivo, creando espazos que permitan o desenvolvemento lingüístico das crianzas e vivir en galego a tempo completo. Viches, atende. Non tes certa sensación de déjà vu? Mais un ano a berrar en defensa da nosa lingua, demandando, solicitando, reclamando, exixindo, e chegan as eleicións. E sai a mesma xente, ou non, e outra vez na mesma, cada vez máis frustradas, máis inofensivas, esperando. Pénsao, é unha boa estrategia. Somos compañeiras de toda a vida, militando polo idioma, ao teu lado, e chegamos á conclusión de que non, de que hai que sair do bucle. Non fixemos nada orixinal, fixemos o que todo o mundo fai, e o que sempre se fixo na Galiza. Criamos unha escola, unha de inmersión lingüística. Podes te unir, ou podes criar cualquier outra cousa, só para que cando nos virmos na próxima manifestación podamos compartillar as nosas experiencias, corrixir os nosos erros, tal vez colaborar, e sobre todo, avanzar. Há que pararse e criar. Se che dicemos a verdade, tivemos medo ao principio, moito medo. Como non telo? Mas valeu a pena, valería a pena só por telo tentado, mas quen ia dicer que chegaríamos até aquí? Tal vez, arriscándonos, nos encontremos tamén ese pobo do que tanto falamos e non dá parecido. Está na hora de deixar de pedir que fagan o que só podemos facernos. Pénsao. Pensa en mudar a estrategia. Sai do bucle.